Como en todo, cúmprese coa lei da oferta e da demanda, ou isto que deben pensar os mariñeiros de Rianxo que se dedican ao voo de vara. A campaña desta arte, iniciada hai varias semanas, está a resultar regular, debido ás escasas capturas, especialmente de peixe. A única especie que está a manter un pouco o tirón é a volandeira, que a cada enrula unha cotización máxima duns 10 euros, un prezo maior ao de anos anteriores. A día de hoxe están pescando o que é pouco, a volandeira están collendo máis ou menos que van a ela, o que se dedican a ela, collen o tope, eso din que non hai moita, que vai ser unha campaña moi corta, pero están acollendo os precios, están acompañando que poucas veces vai baixa dos 2 euros, a pequena da fábrica. En Rianxo son ao redor dunhas 40 embarcacións con permiso para dedicarse a esta arte. Aínda así, non todas elas deciden traballar nesta pescaría, que ten na volandeira a principal especie de captura, seguida do choco e da nécora. Aquí a día de hoxe están salindo 31 embarcacións, pero bueno, hai embarcacións que, como ben sabemos, marcharon para Noia, algúns almadores a traballar, ao berberecho, non está indo, pero hai unha media de 36 barcos máis ou menos a traballar. As especies máis importantes que se collen aquí son a volandeira, chopo e nécora, é o que máis están collendo. Trátase, en fin, dunha arte complicada, moi condicionada tamén polo tempo no mar. A pesquería do voo é complicada, porque depende moito do tempo que poida haber. Se hai moita calma, como estaba vendo, non collen moito peixe. Se empeza a entrar un pouco de revoltura do vento do sur, si poden coller algún peixe máis, algún chopo máis. Da volandeira, non, a volandeira xa sabemos como é, a volandeira ou hai ou non hai. Polo que din, como dixen antes, din que vai ser unha campaña moi corta de volandeira, que hai moi pouca. A ver, acompañan os precios, ao mellor vale a pena dedicarse a ela, a esa grande, e así acompañan os precios. A maior parte do peixe do marisco capturado do voo vai para o consumo en fresco, mentres que a maioría da volandeira vai destinada á conserva.